Este ano no CEI Villaverde imos falar sobre os Obxectivos do Desenvolvemento Sustentable. Que? Os Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable son 17 e falan sobre a necesidade de coidar tanto o planeta como as persoas que habitamos nel. Hoxe imos falar concretamente sobre o obxectivo número 10, reducir as desigualdades. Desigualdades? Non entendo nada. Voucho explicar eu. Reducir as desigualdades significa que debemos axudar a que todas as persoas teñan as mesmas oportunidades. É dicir, que todos poidamos facer o que nos guste. Pensa un momento. Os nenos e as nenas poden facer as mesmas cousas? Pois claro. Exacto. Pero ás veces hai quen di que as nenas non poden xogar ao fútbol e que os nenos non bailan ballet. Seguro que algunha vez escoitaches: os nenos non xogan con bonecas e as nenas non xogan con coches. Pero iso non ten sentido. Exacto. Necesitamos máis adultos como a ti. Agora imos ver outro exemplo que diferencia os homes das mulleres. Pensade nun bruxo. Si, todos os que estades aí tamén. Mentres o facedes, vou preguntarlle a un compañeiro. Ola, Pedro, pensa nun bruxo. Como o imaginas? Ten unha túnica e sombreiro azul e ten poderes. Algo así. Sí. Seguro que vos tamén pensastes nun bruxo similar. Parece sabio e moi poderoso. Ben, agora pensade nunha bruxa. Mentres, vou preguntarlle a unha compañeira. Ola, Mariña, dime, como debuxarías unha bruxa? Con roupa negra, con nariz longo e con cara de mala. Imaginaches algo así? Sí, pero esta dá moito medo. Por que cando pregunto por un bruxo imaginamos un home sabio, máxico, amable e poderoso e se pensamos nunha bruxa vemos unha muller fea e moi mala? Nenos e nenas, homes e mulleres deben ser tratados e vistos igual. Mellor así. Hai moitas máis diferenzas. Que pasaría se mamá e papá tivesen o mesmo traballo, pero a papá lle pagasen máis que a mamá? Pareceríache xusto? A miña nai enfadaríase moito. E con razón, iso tamén é desigualdade. Moitas mulleres de todo o mundo reciben menos cartos aínda que traballen igual ou máis ca os homes. Pois iso hai que cambialo. Sí, e debemos protestar con elas, porque xuntos somos máis fortes. Estes tres exemplos fan referencia á desigualdade de xénero, pero hai moitos máis, como as diferenzas polas capacidades das persoas. Que queres dicir? Pensa un momento, crees que todas as persoas poden facer o mesmo? E ti que opinas? Mira, algunhas persoas poden correr moi rápido, outras len moi ben, e outras debuxan genial. Simplemente somos diferentes. E que pasa se alguén usa cadeira de rodas ou necesita axuda para falar? Pois que tamén pode facer moitas cousas, o problema está nos accesos. Imagina que hai uns chanzos moi grandes na entrada do parque. Que pasaría cun amigo que usa cadeira de rodas? Que non podería pasar. Ai, non é xusto, se houvese unha rampla podería xogar con todos. E a persoa que non pode falar? Pois dámoslle un comunicador para que poida dicirnos que necesita. A través del pode expresar opinións, indicar como se sente, facer preguntas... Entón falamos de discapacitados. Quen é discapacitado? Pois todos, porque todos temos algo que nos custa ou non sabemos facer. Ti podes escribir coa man esquerda? Non, é moi difícil para min. Exacto, hai persoas que só escriben coa esquerda. Se non houbera tesoiras para zurdos, sería xusto. Non, xa sei, as persoas non son o problema, só que a veces as cousas non están adaptadas para todos. Iso é. Recorda, nunca busques as limitacións, busca as capacidades, fíxate sempre no que sí poden facer as persoas. Outras desigualdades prodúcense por motivos como raza ou etnia. Imos pensar de novo. Todas as persoas son iguais? Pois non. Hai persoas con pel máis escura, máis clara, os ollos amendoados ou cabelos rizos ou lisos. Crees que todas son tratadas por igual? Pois debería ser así, aínda que ás veces non pasa.
Imagina que dous nenos queren xogar o mesmo xogo, pero diña un que non porque a súa pele é distinta. É xusto. Non, iso non ten sentido, todos podemos xogar xuntos. Claro, que máis da cor de pel? Exacto, pero ás veces hai persoas que non deixan que participen outras. Xúroche que non o entendo. Ei, estaba aquí ao lado escoitándovos e algo parecido pasa cos idiomas. Ás veces, cando alguén fala de outro xeito, hai quen se burla del. Pero todos podemos aprender palabras novas e axudarnos. Se un amigo fala de outro xeito, podemos escoitalo e aprender con el. A ver se quedou clariño. Todo isto resumímolo así. Sea amable con todos, respecta as diferenzas e defende sempre o que é xusto. Porque o mundo é máis divertido cando todos podemos participar.